Un ano máis volveu o festival Outros Países, Outras Músicas. Este evento, organizado polo Coro de Cámara Música Viva do Carballiño, tivo lugar este pasado sábado na Igrexa da Veracruz. Un marco incomparable para un evento que conta xa con tradición, esforzo e renome. Este festival naceu pensando en que a música debe chegar a todos os ocos do mundo. Por iso aquí puidéronse escoitar cancións non escoitadas nunca no Carballiño. Mira, el festival Outros Países, Outras Músicas, nació pensando en que la música universal tiene que llegar a todos los rincones. Y prueba de ello es que hay obras que se están interpretando en estos certámenes que no son conocidas, sobre todo a nivel de Galicia. Entonces, la idea es esa, dar a conocer música de otros países, de otros compositores, incluyendo, lógicamente, compositores gallegos. Y de ahí nació ese festival, dar a conocer la música que normalmente y tradicionalmente no se suele cantar en todos los conciertos en Galicia. Este año hemos invitado a la Coral La Torre de Maside, del ayuntamiento vecino, que aparte de ser la coral vecina, es una coral amiga, de los cuales algún componente precisamente de esa coral también participan en el Coro de Cámara Música Viva. Y la coral de voces femeninas de San Simón de Cacheira, del Ayuntamiento de Teo, de La Coruña, que también son voces femeninas. Entonces este año pues, hemos traído esa novedad de contar con un coro de voces femeninas. Este ano contou coa presenza da Coral La Torre de Maside, o coro feminino de voces San Simón de Cacheira de Teo, e para rematar o concerto actuou o coro organizador. Como mencionaba o director do Coro de Cámara Música Viva, este ano a novidade foi contar cun coro de voces femininas. Arnoia, Cenlle e Castrelo de Miño acollerán a edición 2024 do Festival Espírito Ribeiro, unha marca vivencial que se estrutura en 3 días de actividades: música, gastronomía e viños, e unha selección de expositores de artesanía de Galicia nos 3 concellos, os días 28, 29 e 30 de xuño. 28, 29 e 30 de xuño, empezando por Arnoia, seguindo por Castelo de Miño e concluindo en Cenlle. Vimos a presentar este evento que de seguro vai ser de agrado e un reclamo tamén para dinamizar o turismo na comarca do Ribeiro. Para quitarnos un pouco de polémicas a veces que xurden, dá o mesmo que sean 3, 4, 5 concellos, dá o mesmo que se celebre, por exemplo, a Feira do Viño do Ribeiro en Ribadavia ou a Festa da Vindima en Leiro. O verdadeiro espírito do Ribeiro é o viño como tal, e os nosos colleiteiros e os nosos adegueiros e os nosos viticultores. E aí básase este espírito ribeiro que ano tras ano vimos celebrando. E indudablemente tamén é unha aposta por o produto de proximidade, por os nosos pementos da Arnoia, por o noso mel, por o noso aceite e, como non, un reclamo turístico máis que nos axuda a promocionar os nosos concellos e o Ribeiro en xeral, como digo, o Ribeiro en xeral, non solamente os nosos concellos. E tamén aproveitamos tamén para resaltar un pouco tamén o termalismo, que é importante tamén no Ribeiro como en toda a provincia de Ourense. Aproveitamos este evento para dar a coñecer os viños de todo o Ribeiro, dar a coñecer en sí o Ribeiro, que temos uns produtos cada día mellores, e tamén dar a coñecer as nosas infraestructuras dos concellos e tamén o termalismo. Esperámosvos a todos e esperamos pasar uns bons días. É dicir que este evento que nos facemos é para apoiar os adegueiros e colleiteiros da denominación de orixe Ribeiro. Como dicía antes, o noso motor económico. Colaboración entre administracións, colaboración intermunicipal entre concellos, xuntos da man creemos que somos máis fortes. Iso é o principal motivo deste acto. Conxugamos música, produtos de proximidade, artesanía de Galicia, comida e baile todo aderezado con música duns artistas fantásticos que veñen a través do coordinador deste evento, que é a 10ª planta, que tamén lle queremos agradecer a Juan Rivas o esforzo que fixo para poder levar a cabo este evento.
Espírito Ribeiro, que sumará a súa cuarta edición, nace coa vocación de achegar o mundo da enoloxía a través dunha importante mostra de adegas da denominación de orixe Ribeiro e a gastronomía local para difundir o patrimonio cultural da denominación de orixe máis antiga de Galicia. En 3 concellos máis o que é a promoción do Ribeiro, non só a viño, sino a todo aquilo que representa o Ribeiro, sea termalismo, enoturismo, gastronomía, todo vale para facernos expoñernos nun sitiño que nos leve hacia fora, poder levar os nosos viños máis alá de o Padornelo e a Canda e máis alá de España. Para nós, pois, desde Turismo de Galicia non pode ser menos que unha satisfacción volver a apoiar este festival que pon en valor pois unha das comarcas vitivinícolas máis importantes de España e tamén pon en valor unha das comarcas con máis riqueza patrimonial, cultural e natural de Galicia. Viño, gastronomía e música, temos non o corpo e a comunión perfecta, a maridaxe ideal, e por eso non nos podemos perder esta cita do 28, 29 e 30. E como non, isto é posible porque se dan as circunstancias en este caso favorables, que a coordinación, colaboración, cooperación entre institucións, porque sempre teño que dicir que cando a colaboración e a cooperación interinstitucional se dá, os obxectivos se acadan moito máis facilmente e, ademais, de maneira máis eficiente. Máis de 250 persoas deronse cita onte no restaurante A Carballeira de Santa Cruz para asistir á entrega dos 13º premios da denominación de orixe Ribeiro, nunha cerimonia con actuacións do músico Xavier Díaz ou a proxección dun vídeo sobre a ruta do Ribeiro. Como sabéis, estamos en el Ribeiro y los premios lo que hacen es reconocer la labor de la gente del Ribeiro, bodegueiros, colleiteiros, sobre todo los viticultores. Aunque los premios se les den al vino, es un reconocimiento a los viticultores da comarca do Ribeiro. Combina non somente o que é a promoción, sino ademais un evento con clase que é o que está á altura deste Consello Urlador por a súa historia, por o seu arraigo e sobre todo porque transmite esa imaxe de calidade. Quero dar os meus parabéns aos premiados, un ano máis, foron moitos os que eu vivín aquí, aínda vindo de camiño, lembraba o 18 que foi a miña primeira gala e onde convoquei a todos os expresidentes para cun lema que era coa forza da historia, porque sabía que o Ribeiro, alén, máis aló da súa calidade, ten outra fortaleza que se chama historia. Hoxe, creo que eu tamén vou a vivir un momento histórico, porque despois de 7 anos vai ser a primeira gala onde non suba ao estrado, pero evidentemente temos unha presidenta que estivo o meu carón durante ese tempo e sabe moi ben o que ten que facer e ademais sei que o vai a facer ben. A importancia destes premios pois é unha data máis para pôr en valor o noso viño, o noso produto estrela de toda a comarca, como é o viño do Ribeiro, e a importancia dos premiados pois de ir aos nombres de todos os persoeiros e establecementos e bodegas que están premiados. Por lo tanto, eu creo que é un orgullo que cada ano se celebren e se fagan estes premios do Ribeiro. Os primeiros en recoller o seu regalardón foron os responsables dos establecementos hostaleiros galardoados, la cantina de Almacén Concept Store de A Coruña, Argeriz de Vigo e Glavistro de Ourense. O premio O Ribeiro en Nós distinguiu a labor da Asociación Galega de Enoloxía, que agrupa a todo o colectivo profesional dedicado á vitivinicultura. O xornalista Fernando Ónega subiu ao escenario para recoller a súa distinción como persoeiro de honra. O premio Vida entre Vides para reivindicar a figura do viticultor e xerar oportunidades para mellorar a súa calidade de vida foi para as mulleres do Ribeiro, representadas nas asociacións de mulleres do Ribeiro, adscritas á Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense. Señora Presidenta do Consello Regulador, señora Conselleira de Medio Rural, autoridades presentes, señoras e señores,
Como presidenta de FEMURO, é para mí un orgullo recoller este premio otorgado ás asociacións de mulleres rurales do Ribeiro, como recoñecemento ao esforzo realizado ao longo de todos estes anos na loita polo desenvolvemento rural. O asociacionismo no Ribeiro comezou pola agrupación de mulleres dos distintos povos da comarca que se uniron para cambiar os estereotipos da muller que só se vía como ama de casa sin poder de decisión na maioría dos casos e desa maneira poder demostrar que podían ter éxito non só na viticultura, sino en todos os sectores, sector empresarial, sumilleres, presidentes de consellos reguladores, etc. Neste caso que nos ocupa en todo relacionado co mundo do viño e do viñedo. Estas asociacións, co paso do tempo, integráronse na Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO, porque a unión fai a forza. A día de hoxe contamos con 62 asociacións en toda a provincia. A primeira asociación que se fixo no Ribeiro foi en Verán, no Concello de Leiro, e despois creáronse distintas asociacións en casi todos os concellos. Hoxe acompáñame representantes das asociacións de Ribadavia, Arnoia, Melón e Castrelo de Miño, pero non queremos esquecernos de outras asociacións que non pudieron acompañarnos no día de hoxe, pero que tamén están aquí representadas. Mulleres Rurais de Verán, de Carballeda de Avia, de Layas, de Padrenda e de Toén. Este premio anímanos a seguir traballando no asociacionismo e no desenvolvemento rural. É unha honra para nós recibir este recoñecemento. Moitas gracias. O momento máis esperado tamén chegou ca entrega dos premios da Denominación de Orixe 2024. A 4 parroquias Godello 2023 de Loeda como mellor viño branco de Adega, Señorío de Beade Mencía 2023 de Aportela como mellor viño tinto de Adega, Mauro Estévez 2023 de Adega José Estévez como mellor viño branco de Colleiteiro e Elisa Collarte 2023 de Gumersindo Dieguez Collarte como mellor viño tinto de Colleiteiro. O Depor Campus Terras de Maside comezou o pasado luns e rematou esta mañá ca xornada de despedida con agasallos para os máis pequenos. Nestas xornadas de deporte, os nenos recibiron unha nova equipación e desfrutaron do fútbol, aprendendo e divertíndose ao mesmo tempo. Actividades empezamos un pouquinho pautadas ca metodoloxía que temos do Depor xunto con Terras de Maside, fomos facendo actividades diversas, control pase, tiros, e hoxe xa un pouquiño máis dinámico con xogos de puntería, de dianas, etc., para facerlle ao final os agasallos en función da puntuación que van a conseguir. Noutras ocasións, este campus xa foi un éxito de participación. En este caso, aínda o foi máis, conseguindo a maior cifra dende que se puxo en marcha este proxecto. A cifra, pero sí que é certo que, como había outros campus alrededor e tal, decidimos pechala solo con 50 inscritos e non abrir máis semanas para darlle ese servicio de calidade, atendelos mellor e ter os entrenadores máis pendientes das diferentes tarefas. Tamén dende a Escola Deportiva Terras de Maside recordan que o prazo de matrícula para a vindeira tempada aínda está aberto para todos aqueles que queiran inscribirse. Outro proxecto desta organización que tamén está logrando récord de participación cada ano. Escolas deportivas seguimos cos plazos abertos, sí que é certo que federativamente a veces abren os plazos un pouquinho antes e temos que enviálos a partir entre o 1 de xullo e o 15 de xullo, sobre todo en fútbol 11, entonces seguir animando a todo o mundo a que se inscriba, vamos casi con 80 reservas, creemos que vamos sobrepasar os 100 como ano pasado, pero bueno, de momento estamos aí, queda moito verán, agosto, etc., moitos en setembro aínda veñen, sobre todo en categorías máis pequenas, e sempre que teñamos oco nos equipos vai ser por orden de chegada. O Concello de Carballeda de Avia celebrou a terceira edición da súa festa Serán Entre Viñas este pasado sábado. Esta iniciativa naceu 3 anos atrás como xeito de promover e conservar a cultura tradicional a través da pandeireta. Todos os alumnos que durante o ano ensaiaron e practicaron puideron desfrutar dunha xornada na que amosar todo o aprendido. Tamén favorece o intercambio con outros lugares e outros músicos. Neste evento houbo moita música tradicional, pinchos e bebidas e remataron cunha gran foliada, nunha noite que se prestaba para elo.
Tanto agrupacións como músicos particulares quixeron desfrutar do día e tamén moitos veciños animados pola festa. Pois empezamos fai 3 anos, este é o terceiro serán que se fai en Carballeda, é a segunda vez que se fai aquí nesta pista tan guai que as vistas que están entre as viñas, por eso serán entre viñas, e as vistas todas cara ao Ribeiro, que é maravilloso. E todo xurde porque desde o meu traballo, eu traballo no propio concello, organizo actividades e unha delas é manter, promover a cultura tradicional desde a pandeireta, non? Entonces, un pouco todo o que se traballa durante o ano, que vexan as propias alumnas e alumnos a finalidade, poder ter un obxectivo, non, final das propias clases, que sexa organizando un serán e que elas vayan a outros seráns de outros concellos ou de outros lados. Isto que xorde, que fai que veña, que se promova a xente, a verdad que é o terceiro ano, ainda somos moi pequerrechos, como quen di, pero cada vez ten máis acollida, veñen máis grupos, a verdad que é unha noite preciosa para poder disfrutar e o sitio tamén. Víctor Senra e José Murado, aos mandos do Citroën C3 WRC, lograron o triunfo no Rally Comarca do Carballiño, sexta proba puntuable do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Foron os mellores durante toda a fin de semana nos treitos ourensáns, co que suman o seu sexto triunfo en outras tantas probas no certame galego. No segundo posto, nun final dramático, David González e Gustavo Piris, que escalaron ao segundo posto pola retirada no derradeiro treito de Dani Verdomás e Brais Mirón. Completaron os 3 primeiros clasificados Abel Pampillón e José Laje, logo da descalificación de José Lamela e José Ángel Fente. Foron case un centenar os equipos que comezaron na Praza da Veracruz nun rally sempre complicado, que deixou un ronsel de abandonos e que unha vez máis foi seguido por un gran número de persoas dende a marxe, demostrando que a paixón polo mundo do motor está lonxe de diminuir na provincia de Ourense e no Carballiño en particular. Agora toca comezar os preparativos para a cuarta edición deste rally da comarca do Carballiño. Pois a verdade é que para o Carballiño é algo estupendo no sentido de que ven moita xente, atrae moita xente este tipo de probas de motor de toda a provincia, incluso de outras provincias de Galicia, e co que supón pois inversión no Carballiño, quero dicir, a xente come aquí, cena aquí, compran nas tiendas de aquí, entonces isto é unha cadea e evidentemente todo o que sea mover a economía do pobo pois está ben. O tenente alcalde do Concello de Punxín, Eladio Fernández, fixo un balance deste primeiro ano de colaboración de goberno con el e o Partido Popular. O obxectivo deste novo grupo é o de fixar poboación a través de novas inversións. Fixo ademais un repaso do feito nos últimos 12 meses, asegurando que as inversións en marcha alcanzan o €500.000, algo nunca visto neste concello. Agora mesmo están en marcha obras no núcleo de Freás na estrada principal por un importe de €200.000. Hoxe mesmo aprobaron en pleno extraordinario as bases de licitación dos restantes €300.000 dese total. Punxín, sabedes que é un concello moi pequeno, que ten un presupuesto moi limitado de €500.000 e que necesitamos fortalecelo. Leva moitos anos baixando, decrecendo, pero isto hai que paralo. Queremos, desde que eu collín a competencia de obras en Punxín, facer que Punxín crezca, que Punxín sea un modelo de xestión efectiva, para que fixemos población. Eso que se dice tantas veces de fixar población, moitas veces invírtese en cousas que non son productivas, e quero cambiar ese modelo. Por eso a miña xestión vai dirixida precisamente a invertir en aqueles campos ou sectores que nos diferencian, que Punxín diferencia con outros concellos. Desta maneira captaremos población, captaremos visitantes, crecerá o nivel social e económico. Nos próximos 3 meses Punxín vai invertir €500.000, unha cantidad equivalente ao presupuesto municipal. Un esforzo enorme. Sabedes que nós non temos diñeiro propio, temos que pedilo de subvencións, pero evidentemente fixemos unha gestión nestes últimos meses de subvencións que estaban paralizadas, comezamos a traballar, puxémolos a subsanar os problemas que había e temos todo solventado.
Entre os proxectos nos que queren traballar a futuro está a creación dun parking de caravanas, a mellora da seguridade vial coa solicitude dunha rotonda e a proxección dun parque activo. Desde este sentido, na Concellería de Obras está moi satisfeita da gestión, pero este é o comenzo. Nós temos que seguir traballando por Punxín. Queremos que Punxín sea un modelo que fixe aprobación e queremos invertir a tendencia de decrecente a crecente. Por tanto, nos próximos 6 meses queremos facer a cabo varias accións. Concretamente, estamos traballando desde a Concellería de Obras na instalación de un camping para caravanas en Punxín. Está a zona do Bañiño, como sabedes, está tendo un gran éxito, toda a zona termal. Necesitamos, evidentemente, que isto sacarlle un maior rendimiento. Entonces, temos un campo municipal donde queremos convertilo nun parking de caravanas. Sabemos que temos que buscar as nosas diferencias, a nosa maneira de atraer xente. Eso atraerá algunha tenda, beneficiará as panaderías, algunha peluquería, é dicir, eso vai traer vida económica ao noso pobo. Como sabedes tamén, a segunda acción, estamos pendentes da reunión con MOPU, porque Punxín está atravesado por a carretera nacional, temos máis de 14 cruces carretera nacional que ofrecen peligro e necesitamos unha rotonda que nos comunique con seguridade. Estamos á espera, xa está confirmada que vamos a telo nos próximos días, con MOPU. Temos tamén pendente a cesión do Obispado dos terreos en Freás, que son 11.000 metros cuadrados, que queremos convertir nun parque, pero un parque activo, que sirva para os veciños de Freás, pero tamén para atraer xente. Eso vai ser un campo onde queremos que aí se imparta cultura, que se imparta o respeto por o medio ambiente, queremos un parque que además que sea divertimento e como centro de encontro social. Por tanto, temos un proxecto importante para Freás. O carballiñés Óscar Paniagua ofrecerá este vindeiro xoves un recital de piano no Auditorio Manuel María. Este evento será ás 8 da tarde e ofrecerá un amplo repertorio de obras de Liszt, Chopin, Beethoven, Granados ou Albéniz. Este concerto será a antesala da presentación do seu recital fin de carreira. A súa trayectoria formativa é todo un éxito, acadando en 2020 o primeiro posto a nivel galego para o acceso aos estudos superiores de piano. Agora xa en Italia ven de colleitar mencións nacionais e internacionais. O orgullo é meu poder tocar aquí onde me formei, onde crecín. Teño moitas ganas de tocar aquí porque sí que a xente coñéceme, sabe que toco piano, pero moita xente non me escoitou. Entón, pois, penso que, bueno, con moito entusiasmo de tocar aquí. E nada, o concerto durará máis ou menos unha horiña, está dividido en dúas partes, de 25 minutos, media hora cada unha. Espero que a xente lle guste. Sí, bueno, interpretarei con dúas pezas, empezarei con dúas pezas tranquiliñas de Franz Liszt, as Consolaciones, as dúas primeiras, que son uns 5 minutiños, e despois xa entrarei nun repertorio, digamos, máis complexo, con Beethoven, gran compositor, 32 variacións en do menor, e terminarei a primeira parte cun esquerzo de Chopin, unha obra bastante coñecida no repertorio pianístico. Despois xa na segunda parte volverei comenzar con Chopin, dous preludios, tamén bastante coñecidos, penso, tamén tranquiliños para empezar a segunda parte, e despois rematarei o concerto con dúas obras españolas, unha de Isaac Albéniz, El Albaicín, que El Albaicín é un barrio de Granada, e outra obra, neste caso de Enrique Granados, tamén español, Los Requiebros, que é a primeira obra, digamos, dunha suite dun grupo de obras que son as goyescas, que están inspiradas en obras de Goya. O músico e profesor do Conservatorio Alfonso Medela quixo felicitar o traballo deste alumno e poñer en valor o labor que se fai día a día no Conservatorio. Tamén a concelleira destacou o orgullo e a posta en valor do traballo que hai detrás dos seus éxitos. Un chico que se formou no conservatorio de aquí e tamén antes de nada darlle as gracias por estar aquí,
por este concerto que nos vai ofrecer os xoves ás 8 da tarde no auditorio e bueno, unha eminencia no piano que está neste momento, está en Italia e que recibiu varias nomeacións internacionais e non só a nivel nacional e bueno, que desde aquí desexamoslle moita sorte, que sabemos que vai chegar moi lonxe, que o día de mañá poderemoslo ver seguramente nas televisións dando algún concerto por aí e nos acordaremos de que é deste concello, de que estuvo aquí, de que se formou aquí e desexarlle toda a sorte do mundo porque a merece. Quería recordar pois que sí, que eu fui o profesor que lle diu pois ao finalizar o grau profesional, pero que lle puxo as mãos no piano, que hoxe non pudo estar aquí, pois foi Juan Antonio. Entonces, bueno, desde aquí tamén pois reflexar o seu traballo, que é tan importante o que remata cun alumno como o que lle pon as mãos no piano, porque sin unha peza non funcionaría a seguinte peza. Bueno, decir que sí, que é un orgullo para o Concello e para o Conservatorio do Carballiño ir sacando a xente como Óscar ao superior, porque iso reflexa unha labor de formación de base que xustifica un pouco o traballo de todo o que son os meus compañeiros na educación do alumnado. Entonces, ese objetivo a conseguir sempre neste tipo de conservatorios profesionais e nos, bueno, con Óscar, que neste caso é o protagonista deste acto, pois tamén hai que recalcar que cando saiu daqui quedou de primeiro de todo Galicia, o cual é unha cousa loable por parte dil, porque digamos que nós estamos competindo, competindo, por decirlo de alguna maneira, con conservatorios como Vigo, Coruña ou Ourense, que, a ver, simplemente xa por a población que teñen as cidades, xa se poden imaginar que hai máis posibilidades de que a xente vaya ao superior. Entonces, para calquer profesor dun conservatorio humilde como é o noso, que está en pleno crecemento, porque teño que decir que o esforzo do profesorado a veces igual non se valora, pero que o que vexo desde dentro que teña claro a xente que hai implicación absoluta cos alumnos e co centro. A Corporación do Concello do Carballiño aprobou recentemente por unanimidade conceder o nomeamento de Xosé Luis Reza Cabano, proposta iniciada polo Orfeón do Carballiño. Por este motivo, tanto o Concello como a propia coral decidiron realizar un acto de homenaxe. Don Xosé Luis Reza Cabano comezou dende moi cativo no mundo da música. Logo de formarse, comezou a súa actividade profesional como mestre de música, profesión que compaxinou coa tarefa de director de varias corais de Galicia. Tamén tivo moita relevancia a súa labor como compositor, tanto pola súa extensión como pola súa calidade. Recentemente foi editado un libro que recolle as pezas de música compostas polo homenaxeado e que foi moi ben acollido no mundo da música galega. Falar do José Luis Reza Cabano é falar dun gran director e dun gran compositor. Aquí en Carballiño dirixiu o Coral do Casino e despois o Orfeón do Carballiño. Eso estuvo durante 30 anos, estuvo dedicado a esta actividade. Aparte de eso, estaba dada clases no instituto daqui de Carballiño e tamén estuvo no conservatorio, estuvo director do conservatorio. En toda esta época, ele estuvo compoñendo cantidad de cancións. Están recollidas, precisamente, todas esas obras que fixo el, están recollidas nun libro que se editou recientemente. Pódese adquirir, pódese tal. É un home, eu considero que é un home moi importante en cuanto a música, en cuanto como director, e aparte de director, como compositor. E hasta poeta. Está considerado como un dos poetas importantes de Galicia. O sea, que a trayectoria del é moi importante e creo que este homenaje é merecido.
O acto no que o Orfeón do Carballiño recitou varias pezas na súa honra rematou co descubrimento dunha placa que dá o seu nome ao Salón de Actos da Casa da Cultura do Carballiño. O homenaxeado estivo acompañado pola súa familia, nun acto que para eles foi moi emotivo. Hoy es número 1 volve estar de noraboa. Os alumnos José e Claudia recolleron na Coruña o seu recoñecemento Megabau, un premio que se entrega aos que obtiveron os mellores resultados na ABAU de cada ano. Hoxe puidemos falar cun deles, con José, cun 13,2 de nota, e así coñecer a súa experiencia nesta proba, e tamén o seu balance de 2 anos que foron intensos, preparándose para o seu futuro, que posiblemente se decante polas matemáticas. El curso de segundo de bachillerato es un curso en el que tuve que estudiar mucho, porque claro, son muchas aunque no son muchas materias, son mucha densidad de contenidos. Sobre todo en filosofía, historia, son asignaturas que tienes que dedicarle muchísimo tiempo. La parte positiva es que tuvimos profesores bastante buenos, entonces, claro, las clases ayudaban mucho, pero luego aún así el trabajo en casa era bastante. En las lenguas, quizás no necesitaban tanto trabajo durante el curso por tener un componente más práctico y porque elevado con esto el modelo COIF podías escapar de la literatura. Entonces, quieres que no, son 11 temas menos que tienes que estudiar. Por otro lado, matemáticas es una asignatura que a mí siempre se me dio muy bien, y aunque a algunos compañeros le parecía difícil o no, a mí se me hizo bastante amena. Es que yo ya de pequeño ya participar en Stalmat, que era un programa de estos de matemáticas, en el que se daba en la Universidad de Santiago, y que hicieran un examen y me seleccionaran, entonces tenía que ir ahí todos los sábados. Y ahí creo que empezó mi afición por las matemáticas, que es lo que creo que voy a estudiar. Luego en lo que es física y química son asignaturas muy prácticas, y a mí lo de los números siempre me fue bastante bien. Pero claro, los resultados en las de números fueron bastante buenos, pero en las de lenguas me costaron bastante más. Pero a ver, con esfuerzo se fue teniendo buenos resultados. Luego para la EBAU decidí venir a clases con algunos profesores para que nos daban lo que les había quedado por dar, nos hacían alguna prueba, como por ejemplo el de física, que nos preparaba exámenes y los hacíamos, y así fui practicando. A ver, fueron 3 semanas, pero claro, ya al ir trabajando durante el curso, ir estudiando y todo, pues no es tanto como aparenta. Aparte, los exámenes son bastante fáciles, porque por ejemplo en matemáticas, física y química, si llevas todo el temario, luego a la hora del examen puedes leer el examen y descartar 3 preguntas. Y claro, eso ayuda mucho. Para José, este resultado son o culmen do esforzo dende fai anos, sempre buscando a mellor versión del mesmo. O seu balance destaca o esforzo extra que requeriu segundo de bacharelato. A súa reacción a estas notas foi gratificante. Noraboa a ambos. La ESO también había que esforzarse bastante, ir mirando las cosas, ir más o menos llevándolas al día. Pero claro, con el empujón del día antes, pues más o menos ibas bien, ibas sacando buenas notas. En cambio, ya en primero de bachiller uno ya se da cuenta de que el último día ya no es suficiente. Tienes que 2 o 3 días de antelación mínimo para preparar bien un examen. Entonces, claro, si la semana de examen están todos, es inviable ir el día anterior todos. Entonces, claro, ahí ya tienes que cambiar, esforzarte un poco más, ir trabajando al día. Pero claro, primero tampoco era tan complicado a nivel de contenidos. En cambio, segundo ya sí que requiere un esfuerzo superior. A mí me parece que el esfuerzo que tienes que hacer en segundo es mucho más que el resto. Porque claro, en historia son muchísimos temas, el profesor te los da, pero sí que es cierto que igual los tienes que resumir, añadir sus explicaciones, sus anotaciones, etc. Por ejemplo, en filosofía también es muchísimo, porque son una gran cantidad de temas. Aparte están los textos, tienes que analizarlos. Nuestro profesor nos daba una lista de textos y nosotros nos lo explicaba en clase, pero claro, luego en casa tenías que mirarlos y antes del examen como que hice prepararlo. Entonces igual para esos exámenes 4 días, 5 te hacían falta bien, pero dedicándolos plenamente a ellos. En cambio, las asignaturas más prácticas como matemáticas, física y química, pues yo siempre tuve la fortuna de que se me dan bien los números. Entonces, igual un poco menos de esfuerzo me llevaban, pero aún así no es como las matemáticas de la ESO, que tú llegabas
y eran cosas que si atendías en clase, hacías las cosas en clase que te iban a salir. Fue gratificante porque claro, tú ahí ves reflejado todo el esfuerzo que has hecho durante el curso y claro, si estás estudiando todos los días y esforzándote, pues a uno claramente le gusta ver cómo esos resultados se plasman. O Centro Sociocomunitario do Carballiño celebrou o pasado venres unha gala de clausura das actividades anuais, con exhibicións de algunhas das modalidades das actividades impartidas no centro ao longo do curso. Houbo mostras de pilates, body balance, teatro, baile, zumba, canto e pandeireta e baile moderno. Esta clausura estivo presentada por Alba de Vales, actriz e contacontos da... Foi moi satisfactorio. Houbo máis actividades, máis participación e houbo, sobre todo, pois, diverxencia de idades. No centro temos dende rapazas de 6 ata maiores de 88. O balance é totalmente satisfactorio. Incluímos actividades novas como body balance, como baile latino e como outra modalidade de baile moderno e a verdade é que todas elas tiveron gran acollida. A súa directora destacou que este ano houbo moita participación en todas as idades. Agora traballan en actividades de verán con moitas variedades. Tamén están pensando xa no vindeiro curso. O que máis preocupa a dirección é poder conseguir máis prazas e así chegar a todas as persoas que queren ser partícipes deste centro. Agora mesmo estamos inmersos no curso no verán, porque no verán sigue o Centro Sociocomunitario aberto, siguen as actividades en marcha, non paramos, pero desde logo xa estamos a traballar no que é o curso que ven. De feito, haberá máis novidades e haberá incluso máis plazas, que é o que máis me preocupa, que non cheguemos a todos aqueles que queren vir a facer actividades, e este ano ímolo tentar. A directora xeral da Administración Local, Natalia Prieto, xunto co delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitaron o Concello de Leiro esta mañá, onde se realizaron melloras de accesibilidade na súa casa consistorial. Nos últimos meses culminouse a instalación dun ascensor que permitirá o acceso dende a rúa ata o primeiro piso. Este foi un dos 31 proxectos que se beneficiaron o pasado ano na provincia de Ourense desta liña de axudas para a súa adaptación. Ademais desta axuda, tamén se puxeron en marcha outras de eficiencia enerxética e fondo de compensación ambiental, das que tamén se beneficiou Leiro. Se quixemos achegar ao Concello de Leiro para coñecer de primeira man pois as reformas que se puideron facer no Concello para mellorar a accesibilidade. Concretamente, pois puidose instalar un ascensor que conecta dende a planta baixa ata o piso de arriba, que dende logo vai a mellorar o confort e a accesibilidade deste edificio non solamente para os propios traballadores, senón tamén para todos os veciños que se teñan que achegar á casa consistorial a facer calquera trámite, non? Esta pois é unha obra que se financia gracias ás liñas de axudas, non, que convocamos cada ano dende a Consellería de Presidencia da Xunta de Galicia, gracias ás cales nos permitiron o ano pasado financiar solamente na provincia de Ourense máis de 31 proxectos de similares características cunha inversión de máis de 1 millón de euros. Polo tanto, nos dende a Xunta de Galicia cada ano convocamos estas axudas que son moi demandadas polos concellos, sobre todo polos máis pequenos, e que suponen pois unha mellora considerable dos servicios básicos, non? Non somente temos esta liña de axudas que é a orde de infraestructura, senón que temos tamén a orde do Fondo de Compensación Ambiental para tamén mellorar todo o que ten que ver coa entorna natural e a paisaxe e para reducir tamén as emisións de efecto invernadoiro. E tamén este ano sacamos 2 liñas específicas para mellorar a eficiencia enerxética de todo o que son as infraestructuras municipais, pabellóns, centros sociosanitarios, centros educativos, centros sociais e, polo tanto, pois con estas axudas, o ano pasado fomos quen de financiar máis de 600 proxectos en toda Galicia, con máis de 27 millóns de euros e, polo tanto, estamos moi contentos do
bo resultado, agradecer tamén ao alcalde a súa invitación para poder coñecer como quedou esta obra e agradecer dende logo a todos os alcaldes que son os que realmente nos fan coñecer cales son as súas necesidades. Sen esa voz dos veciños non poderíamos destinar os cartos públicos a onde máis se necesita e, polo tanto, esta colaboración, este diálogo constante entre as administracións públicas é o que fai que as achegas sexan eficientes e que os beneficios se multipliquen, dende logo, sobre todo para os veciños e para mellorar a calidade de vida nos núcleos máis pequenos. O alcalde de Leiro, Francisco Fernández, amosou o seu agradecemento por estas achegas. Destacou que a axuda recibida contribuirá á limpeza do municipio e este novo ascensor para facilitar o acceso da veciñanza e ampliar servizos municipais nas dependencias. Eu quería expresar a miña gratitude antiguamente á vicepresidencia da Xunta e ora á Consellería de Presidencia porque sempre nos apoia en todas as peticións. Estamos encantados, seguiremos pedindo máis subvencións e esperemos que a Consellería de Presidencia nos teña atendido como hasta ahora para, como dixo a directora xeral, para mellorar a calidade de vida e o benestar de nosos veciños. Pois mira, estas mejoras supoñen, por exemplo, compramos unha máquina de servicios de funcións múltiples que, aparte de ser barredora, pois nos sirve para recoller as follas na zona verde tan grande que temos, nos sirve para segar e para limpar o pobo. Por lo tanto, despois o ascensor, a nosa pretensión é, aparte de dar servicio ao primeiro piso, que é onde está o despacho da alcaldía, o salón de plenos e o despacho de secretaría, pois na planta superior, que xa está conectado, pois co tempo poder facer un salón de usos múltiples, digamos así, para servicio e disposición dos veciños. A Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, COGAMI, colaborou co Concello de Ribadavia para visibilizar a problemática que atopan as persoas con mobilidade reducida cando se desprazan polos espazos e itinerarios das vilas e cidades. Hoxe desenvolveron unha actividade de sensibilización na que representantes da vida política e social de Ribadavia tiveron que desprazarse en cadeira de rodas polo municipio. Bueno, pois esta é unha acción de sensibilización que vamos a facer hoxe aquí en Ribadavia e que se pretende pois que as persoas poidan comprender ou poñerse no lugar das persoas que teñen discapacidade e que son usuarias de sillas de rodas, sobre todo, vale, pois cales son as problemáticas que nos atopamos no día a día para desenvolvernos pois nunha vila como esta. Bueno, vamos a facer un pequeno recorrido que salirá daqui desde a plaza, irá pois un pouco hasta o museo e vamos a ir vendo pois as problemáticas que hai nas aceras, nas plazas de aparcamento, vados, como podemos cruzar a rúa, como non podemos cruzar a rúa, vale? Despois volveremos aquí á plaza novamente. Ponte no meu lugar é unha actividade que COGAMI iniciou por primeira vez no ano 2016 para que axentes políticos, sociais, empresariais e a sociedade en xeral viviran en primeira persoa a discapacidade e puidesen empatizar coa súa problemática. Pues ya me iba, ¿no? No, yo no te agarré. ¿No me agarras? No. Yo pongo las manos. Sí, isto levámoslo facendo en moitos concellos, vale? Santiago, Vigo, pois neste caso a impresión das persoas que participan pois nestas actividades sempre pois a parte de boa, pois moi comprensivas un pouco ca problemática que hai, non? Que a veces na maior parte dos casos se desconoce, vale? Hasta que un pois se ten que poñer pois encima dunha silla e tratar de moverse, vale? Ademais de forma autónoma, non? Sin axuda, vale? Que é un pouco que buscamos nós tamén con as melloras de accesibilidade que estamos solicitando. Para as persoas en cadeira de rodas foi unha gran oportunidade de amosar aos demais as dificultades no seu día a día en cousas básicas que lles restan autonomía.
Para a cidadanía, esta experiencia deixou unha sensación agridulce, xa que foron conscientes do que dende fora parece que está adaptado, pero a realidade é outra para estas persoas. Pues como ves que ahora quise subir al ayuntamiento y si estuviera yo sola, ahí me quedaría hasta que apareciera alguien, porque yo ni iba para arriba ni iba para abajo. ¿Qué pasa? Que yo tengo una ventaja que otros no tienen, porque yo cojo, saco el cinto y me bajo, porque, bueno, tengo ese privilegio que Dios me dio. Pero no hay que cuestionar eso, hay que cuestionar que los que no pueden hacer lo mismo que yo, se quedan ahí hasta que alguien pasa, si no pasan todo el día y se quedan. Esa rampla es un cero al cociente. A diario, depende del sitio que vayas. Por ejemplo, en Vigo tienes todo mucho más accesible. En Orense empiezan, pero le llega bien. También hay algunos, rebajes que parece que es una rampla buena, pero llegas allí y ¡pum! Ya peta. Y bueno, yo por ejemplo me lanzo con ella y a veces la doy saltado, pero que a veces me quedo ahí y como no venga cualquiera, la silla yo no la puedo sacar. Yo puedo salir, pero la silla no la puedo sacar, ahí queda. Empezar con una sensación muy agridulce, porque desde fuera parece que las rampas son sencillas, pero después a la hora de la verdad nos encontramos que hay una dificultad tremenda a la hora de poder movilizarnos hasta por el sitio más sencillo y menos inclinado. La verdad que hay una sensación de frustración. Pues la verdad que me parece muy bien, creo que debían de ser más frecuentes y que la población participase más, porque realmente no somos conscientes de las dificultades que las personas con movilidad reducida pueden llegar a tener en el día a día, en la vida cotidiana. O Centro de Estudos Chamoso Lamas e o Concello do Carballiño presentaron o libro Acque Vitae, homenaxe ao doutor Luis Rodríguez Míguez, unha edición promovida polo colectivo cultural carballiñés e editada polo Concello. Ao acto asistiron Mariluz Villar e Alejandra Rodríguez, viúva e filla respectivamente do doutor Míguez, así como o alcalde Francisco Fumega e integrantes do Centro de Estudos Chamoso Lamas, ao que tamén pertence. O doutor Míguez é un home ao que Carballiño debe moito, sempre se implicou na vida cultural e termal desta vila, foi o impulsor do Centro Termal de Galicia, foi un home que sempre creu no Carballiño e que estaba incluso implicado no que era o Centro de Estudios Chamoso Lamas. Entón, dentro do Centro de Estudios Chamoso Lamas, propuxeronlle ao Concello coordinar e levar a cabo a edición dun libro homenaxe á súa figura. Para tributarlle unha homenaxe ao doutor Luis Rodríguez Míguez, que era pois un socio moi cualificado e moi participativo do noso Centro de Estudios, do Centro de Estudios Chamoso Lamas, da comarca do Carballiño, e foi un home que fixo moito polo termalismo galego, pero tamén polo termalismo no Carballiño. De feito, chámase o pai do termalismo galego contemporáneo, porque promoveu moitas iniciativas. Aquí no Carballiño puxo en marcha os cursos de hidroloxía médica, traballou moito a prol de reivindicar o papel das augas termais como augas mineromedicinais, non simplemente como se fora un spa, senón con aguas con poderes curativos, e a verdade é que era unha homenaxe que nós queríamos tributalo xa hai algún tempo, e bueno, este libro que edita o Concello do Carballiño, por venlle rendir homenaxe a este gran persoeiro que foi Luis Rodríguez Míguez, e que ademais por eso o Carballiño pois lle concedeu a medalla de ouro da vila, e nós pois estamos moi satisfeitos de presentar esta publicación editada polo Concello do Carballiño, promovida polo Centro de Estudios Chamoso Lamas, que esperamos que sea pois nada, pois do agrado de toda a xente, porque é un libro que se vai a distribuir gratuitamente. Luis Rodríguez Míguez foi un referente do estudo e a posta en valor do termalismo galego, en especial do Carballiño. O libro conta con colaboración sobre termalismo, arquitectura, natureza, controis das augas balnearias e outros aspectos.
Tamén reproduce o primeiro pregón da Festa da Cachucha e recupérase a faceta literaria do doutor Míguez. Tamén se reproduce un extracto do discurso pronunciado por José Manuel Baltar na entrega da Medalla de Ouro da provincia de Ourense a título póstumo. A publicación inclúe ademais obras dos artistas Z, Xesús Carballido e María José González e un amplo apartado fotográfico no que se incorporan dende imaxes dos balnearios do Carballiño a actos institucionais nos que participou o homenaxeado. De agradecelo o suficiente. Entón, as miñas... O Concello de Leiro acolleu esta mañá a presentación da 40ª edición da súa Carreira Popular, que se celebrará o domingo día 7 de xullo. Un evento que atraerá a preto de 2.000 persoas, entre deportistas e acompañantes. Toda unha honra para a súa organización chegar ata aquí. Mais agradecerlle a todos que seamos capaces de organizar, como todos os anos, a 40ª edición da Carreira Popular de Leiro, e esperando que sea un éxito, que estou seguro que vai ser, pois nada, unha vez máis reitero as miñas gracias. Gañá, pois pode seguir outros 40 anos máis. Este tipo de probas son importantísimas para o rural, porque aparte de dinamizar tanto o deporte, tamén dinamiza o turismo. Ese día, supoño que Leiro terá un impacto aproximado de 2.000 personas, a parte dos participantes e da xente que nos visite, por iso son importantísimas estas pruebas. Estas pruebas son importantes e tamén é importante os organizadores, eu a verdad estoulle moi agradecido a todos os compañeiros que están apoiando esta proba durante todo o ano. Isto é un traballo de poñer graniño a graniño de area todo o ano para chegar ao día ese grande da carreira que é o que pon colofón. Pero bueno, sin eles sería imposible tamén sin os colaboradores e imposible sin os organismos oficiales, porque sin vos tampouco sería posible facelo e o cal vos estamos moi agradecidos. A carreira será a partir das 10 da mañá dende a zona do Salgueiral. Está incluída no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. Os premios serán entregados a partir das 12 para todas as categorías, entre as 6 participantes. Todos os que queiran aínda poden inscribirse e sumarse aos máis de 300 xa anotados. Aínda estades todos a tempo que queirades participar, de feito, agora vamos sobre os 300 inscritos, pero, bueno, contaremos que queda unha semana, é o que estamos acostumbrados a ir a estas pruebas, sabemos que esa semana é trascendental, seguro que aumenta bastante a participación, e, bueno, nos tampouco seremos capaces de soportar, bueno, de soportar non é a palabra, pero, bueno, de acoller con moita garimo aí 400 ou 450 inscritos, que estaría moi ben, é o que contamos ter. Animar os rapaces tamén a participar, porque sabedes que aquí a prueba reina son os 10 km, pero tamén temos 5 km para aqueles que non se queiran atrever así de impacto a correr os 10 km, poden facer 5, e depois temos para todas as categorías, desde sud-18 hasta pitufiños, que son a xeneración que ten que vir e seguir participando nestes eventos. E, como digo, aínda lle queda unha semana para poderse apuntar. As inscricións son en championshipnorte.com, que temos unha páxina web da carreira, especificamente, ali no apartado de inscricións, e tamén ali poden ver toda a información, recorridos e todo tipo de información. Vale. Para as administracións colaboradoras é un evento xa senlleiro e que alcance este número de edicións é un claro indicativo do bo facer que hai detrás. Seguirán apostando por seguir sumando anos. El lujo es la carrera esta que tenemos. Yo conozco muchas carreras populares que hay por toda la provincia. El hecho de llegar a la 40ª edición es un indicativo, de que se hacen las cosas bien. Y os puedo asegurar que es un lujo esta carrera en este concello de lujo, como acabo de decir. Las instituciones estamos para apoyar, es un placer siempre que me siento en una mesa que estemos la Diputación, el Concello y la Xunta volcados con los organizadores, pero bueno, el mérito, por supuesto, que lo tienen los organizadores. Esta carrera, pues yo no sé si es la de las más antiguas de la provincia, no sé si es la San Martiño es un poquito la que se puede competir con ella, que van 53 o por ahí ediciones,
e que un concello como Leiro pues tenga isto, quiere decir que hai un grupo humano aquí moi importante. Non te conocía, como era? Popi, Antonio, como iniciador desta carrera, felicitarte, pues esta pues podemos decir que es tu criatura, y tu criatura es una carrera de auténtico nivelazo. Me consta que entre los runnings de todo Galicia pues esperan esta carrera siempre todos los años con gran ilusión. Para a Deputación de Ourense é un orgullo poder cooperar neste tipo de carreiras, vale, tamén agradecer darlle as gracias, bueno, sobre todo o tema dos organizadores e o Concello por manter este tipo de probas, vale, estas carreiras populares e sobre todo pues, con tanta repercusión. Esperemos que o día se preste os 300, máis de 300 corredores pues, poidan ter unha boa etapa. Nada, salientar tamén o tema de involucrar os nenos pequenos co tema dos pitufos, que nos parece moi boa iniciativa. Nada máis, esperemos que todo este ben e seguiremos cooperando con este tipo de probas.